distinción de Lalinense do Ano na categoría de colectivo a un grupo de profesionais da hostelería moi importantes do Concello de Lalín. Os membros do xurado decidiron recoñecer os novos valores da cociña e a hostelería local que, grazas ao seu traballo e talento, están conseguindo que Lalín sexa, a cada paso, unha referencia de maior dimensión no ámbito da gastronomía. No ano no que a Feira do Cocido cumpre o medio século de vida, os membros do xurado consideraron especialmente adecuado recoñecer a trayectoria deste grupo de mozas e mozos de Lalín que, en moitos casos, son o relevo xeracional de históricos e distinguidos restauradores locais de Lalín. A boa labor e trayectoria dos mozos e mozas restauradores do municipio fai que o noso concello sexa cada vez máis recoñecido no exterior pola calidade dos nosos produtos e por unha gastronomía que unha das mellores cartas de presentación de Lalín e que funciona como un eixo dinamizador da economía local. A implicación dos novos valores da restauración de Lalín para alcanzar estes obxectivos foi visible, por exemplo, na iniciativa promovida polo Concello de Lalín, Lalín con Gusto, que reuniu a comezos deste mes a 10 restauradores e a centos de persoas que non quixeron deixar pasar a ocasión de contemplar pois as diferentes o bo facer destes restauradores. Participaron nesta actividade, que xa lle pedimos tamén que suban ao escenario para recoller este recoñecemento, Belén López, de Gastrobar Doña Maruja, Patricia Galego, de Bodega Culta, Alberto González, de Casa Ciudad, Alex Silencio, de Restaurante Carana, Diego López, de Restaurante La Moneda, Ana Luján, de Restaurante Castellano, María Pérez, de Restaurante Casa Camino, Jaime Rodríguez, de Café Barcubo, Fran Martínez, de Café Areina, de Diego López Atena, profesor de la Escuela de Hostelería de la Universidad de Madrid. Procede xa o Concelleiro de Turismo e Obras, Francisco Vilariño, a entregar este galardón. Continúen no escenario para despois facer esa foto de familia e seguimos coa entrega de premios para entregar o recoñecemento á trayectoria de toda unha vida. Pedimos xa a presenza no escenario do teniente de alcalde do Concello de Lalín, Nicolás González Casares. Na reunión do xurado, que se celebrou o pasado 14 de decembro, os seus membros decidiron outorgar a distinción de Lalinense do Ano no apartado de trayectoria de toda unha vida a Armando Vázquez Crespo, historiador, escritor e xornalista, natural da parroquia de Bermés. Desenvolveu gran parte da súa trayectoria profesional en Madrid. Non obstante, sempre estivo moi ligado nas súas raíces lalinenses. Vázquez Crespo foi membro e colaborador de numerosos medios de comunicación, aínda que neste caso o xurado recoñeceu especialmente o seu traballo e as súas colaboracións e publicacións divulgativas sobre a historia e o patrimonio histórico de Deza e de Lalín, con obras como A Comarca de Deza, Memorias do Tempo en Deza. Tamén destacan as súas investigacións sobre o patrimonio histórico da Serra do Candán ou o último traballo literario sobre a súa aldea, unha historia de Bermés. Precisamente por iso, por a súa labor comprometida, o Premio Lalinense do Ano na categoría Trayectoria de toda unha vida é para don Armando Vázquez Crespo. Despois haberá un turno de intervencións para os premiados, pero continuamos agora coa entrega de premios para entregar xa ao terceiro e último recoñecemento desta noite. Pedimos a presenza neste escenario da Concelleira de Cultura, Lara Rodríguez Peña.
O xurado decidiu otorgarlle o premio Larimense do Ano na categoría individual ao activista veciño da parroquia de Lalín de Noceda, Pablo Romeo. Romeo é vicepresidente da ONG Solidaridade Galega co pobo saharaui e responsable local desta entidade. A pesar da súa xuventude, conta con 30 anos, leva moito tempo vinculado a este colectivo, sendo un membro moi activo do mesmo. El Lalín é sobradamente coñecido polo seu traballo para sensibilizar a poboación e dar a coñecer en Galicia a problemática do pobo saharaui pola súa loita a favor da liberdade e os dereitos deste pobo ante as circunstancias de exilio nas que vive, sufrindo as consecuencias dun conflicto que xa perdura en torno aos 41 anos. Pablo Romeo é ademais o coordinador en Deza do programa de acollida de nenos e nenas saharauis Vacacións en Paz. A través desta iniciativa, os menores refugiados poden realizar durante a súa estadía en Galicia revisións médicas, mellorar a súa alimentación ou afastarse das altas temperaturas. Para poder levar a cabo estas actuacións, pois precisan de axuda económica mediante iniciativas sociais e culturais, así o logran, e recentemente tamén lle serviron as actuacións pois o traballo de Pablo para ser distinguido o Premio Provincial á Xuventude no apartado de Iniciativa Social, dando mostra da súa implicación coa causa. Pablo Romeo doou a cantidade económica deste premio 2.000 euros a esta ONG, SOGAP Galicia. Ademais da súa vinculación á loita polo pobo saharaui, Romeo destaca pola súa alta participación na actividade social de Lalín. É membro directivo da Peña Belchistas e Areiros de Zaos e foi elexido en 2016 alcalde de barrio na parroquia de Noceda, cargo que ostenta na actualidade. Por todo isto, polo seu traballo, esforzo, superación e solidaridade, o Premio Larimense do Ano no apartado individual é para Pablo Romeo Chorén. Imos agora co turno de intervencións. En primeiro lugar, os xóvenes valores da hostelería. Non sei a quen teñen pensado pois recurrir para representalos. Se son tan amables, xa poden pois falarle ao público. Van a falar todos. Hola, buenas noches. Buenas noches a todos. Creo que nos va a pasar aquí a Alberto y a mí. Nada, un millón de gracias a todos por vir, por compartir con nos esta noite, esta gala. Nada, eu te puedo decir que é un auténtico placer compartir este premio con esta xente, con estes compañeros. Nos iso merecemos máis que outros, porque temos claro que o traballamos e cada día seguimos intentando merecer un poquinho máis. Nada, agradecerlle moito tamén ao Concello, a equipa de goberno, que nos está apoiando moito a toda a hostelería e a restauración de Lalín, e un poquinho máis sobre todo a mi Paco, que se esforza tamén cada día moito a Concellería de Turismo en que todo saia ben, que a restauración e a hostelería de Lalín cada día mete un poquinho máis. Nada, deixamos con... Bueno, cada día máis. Como ben dixo Patricia, é un orgullo para todos nós, eu creo, recibir este galardón, porque como laimenses, eu creo que a día de hoxe non hai un maior orgullo para nós. E bueno, nós recibimos o premio, pero eu creo que o gran mérito é das nosas familias, porque ao final somos todos relevos nacionales, estuando como dous, que pode ser que non, pero creo que tanto os bisavós como avós, como os nosos pais, que realmente merecen o premio, e no que recollamos nós, por o que vou facer e por todo o que proporciona o Concello fora de aquí. Nada, moitas gracias a todos e os que non puderon vir porque están traballando, igual que agora temos que ir nós, pero bueno, é bo que hai xente para todos. En nome de todos, moitas gracias e feliz ano a todos, vale?
vaya a dirigirse a todas e todos vostedes o premio larinense do ano no apartado de toda unha vida do Armando Baza. Señor alcalde, conselleiros, queridos amigos, paisanos, vecinos, gracias ao xurado que otorgou estes premios e gracias ao Concello porque os patrocina. Eu estaba pensando como é premio a toda unha vida, e se xa debe ser o final de todo, pero bueno. Estaba recordando outro día con Daniel González Talén a publicación do primeiro libro que fixemos na comarca do Dentro, a primeira edición, despois xa leu outro, pues, tamén. E recordamos a anécdota de cando andábamos polas parroquias buscando restos arqueológicos, preguntando a xente, moitísimas anécdotas porque os paisanos, os nosos veciños, respondían de diversa maneira. Recordo unha vez, para por as terras de Camba, chegamos a unha parroquia e vimos ali a un veciño que sumou a cabeza por encima da porta e dixe, mellor este sabe de algún castro aquí na parroquia. E dixo, e logo ustedes por que o preguntan? E dixe, non, porque andamos mirando os castros que hai, un con unha máquina de fotos e outro con unha libreta, pero andan buscando o tesouro logo. E dixe, non, facendo noso tonto, é que tesouro? Home, que aí hai un tesouro. O que pasa que non temos castro ningún. Dixe, bueno, seguimos preguntando para o outro veciño, e logo aquí non teñen ningún castro, si temos un. Dixe, acaban de decir que non. E dixe, ai, pois non sei se pagaría de máis. Porque andan buscando o tesouro, non? Que non andamos apuntando que hai dentro de todo eso. E gracias a aquel recorrido pola comarca, pois descubrimos cosas tan importantes como a tulla de Paciana, que ahora se fala, o castelo de Costela, en Silleda, ou a fábrica de papel de Rodicio, e o carballo do Incienso, que é o único que hai en Galicia. Das 250 parroquias recorrimos casi 200. E foi unha experiencia que de vez en cando recordamos volvendo a sitios donde ahora xa non está o que había daquelas, que se destruiu, pero o caso é que fomos descubrindo algúns petróglifos, con la tinta petróglifos. E recordo tamén unha vez que nunha parroquia preguntamos, como tamén se chaman penas pintadas ou penas escritas, preguntamos ao veciño, e aquí teñen algunha pena pintada ou pena escrita, porque petróglifo non sabía o que era. E dixo, non, pintadas non, pero escritas temos moitas. Están no monte? Non, home, non no monte, está no cementerio. En fin, é un recuerdo entrañable daqueles anos, pasámoslo ben, seguimos recordando con ilusión e tamén con emoción por o tempo pasado. Gracias a todos por a vosa presencia. Hoxe, gracias a Dios, pois hai xa unha docena de libros que falan da comarca, e que das lendas da comarca, que acabamos de publicar hai un fondo bibliográfico do que cabemos en moitas comarcas como a nosa e moitos concellos como a nosa na nosa querida de Galicia. Por eso que siga adiante esa investigación e ese aprecio polas cousas que temos. Ahora, como me dice Daniel González Talén, xa me chaman das parroquias, oi, aquí encontramos unha pedra que ten 2 rayas, eu vou alá ver que hai. Gracias de novo. Turno agora para o premio larinense do ano no apartado individual Pablo Romero. Boas tardes a todos e a todas. O agradecemento por este recoñecemento que quero facer extenso ás miñas compañeras e compañeros de Solidaridade Galega co Pobo Saharaui, ás familias de acollida do programa Vacacións en Paz, que cada verán acollen a unha nena, a un neno dos campamentos refugiados saharauis nas súas casas. O agradecemento a ese talín solidario, da causa saharaui e a máis que o demostra día a día con cada iniciativa. As asociacións culturais, sociais, deportivas, o Concello de Lalín polo seu apoio da situación do pobo saharaui. E ademais quero recordar, sin esquecerme, a Asociación de Vecinos de Noceda e a Peña Centista do Deza. Cando fai varios anos que coñecín a causa saharaui, coñecín a injustiza que
nacional está clara, pero siguen a vivir nun campamento de refugiados nun deserto inhóspito, vivindo case 100% da axuda humanitaria injustamente. Do outro lado, viven baixo ocupación no Sáhara Occidental, con violación de dereitos humanos todos os días. Ante esta situación eu non podo facer máis que aportar o meu graniño de area para visibilizar, para poder axudar, para que coñecín un pobo que con valentía e dignidade quere ser libre, e espero que máis pronto que tarde así sexa. Moitas gracias. Dentro do campo de elección do escenario, convidar tamén ao alcalde de Larinas que nos dirixe unhas palabras, pedimos aos premiados, as autoridades que se xunten no centro do escenario para facer a tradicional foto da familia dos premios, xa para os medios de comunicación, que son tan amables. Os medios de comunicación poden ordenar pois como prefiren. Van ter que perdoar porque les van a dar as costas un litre porque, bueno, pois os xorrais queren facer esta fotografía. Será un minutiño, nada máis. Perfecto, muchísimas gracias a todas y a todos. Ya podemos